somos unha forza política claramente en ascenso, así o dicen todas as enquisas e así o palpamos todos os días na rúa, en todos os actos electorais que temos feito nesta campaña. Eu non lembro, e levo feito xa varias, ningunha campaña electoral dunhas eleccións xerais con tanto seguimento, con tanta xente nos actos, con tanta implicación da militancia. Eu creo que ese é o anuncio dun gran resultado para o BNG e o máis importante que sendo un bo resultado para o BNG vai ser un bo resultado para Galiza. Galiza xa decidiu nesta última legislatura e os galegos e as galegas comprobaron que eso é bo para Galiza e que para o benestar dos galegos e das galegas. Os galegos poderon comprobar nesta última legislatura que cando o BNG é decisivo en Madrid, o resultado inmediato son beneficios para os galegos e para as galegas. É o BNG quen coloca a Galiza no mapa, é o BNG quen coloca a Galiza no debate, e é o BNG quen fai valer os intereses de Galiza. Eu creo que todo o mundo pudo comprobar nesta última legislatura que cando o señor Zapatero falle falta completar maiorías, pois non negocia nin cos diputados galegos do PPB nin cos diputados galegos do PSOE. Por unha razón ben sencilla. Os diputados galegos do PP non ten nada que negociar porque xa sabe a contestación, vanlle decir que non. E os diputados galegos do PSOE non negocia con eles porque ten un mecanismo moito máis fácil, que darlle unha orden e a teñen que cumplir. O con que negocia co BNG, porque saben que co BNG, colocando a Galiza no debate, tendo en conta os intereses de Galiza, pode contar ca nosa colaboración. Se non se ten en conta os intereses de Galiza, entón non. E esa é a gran utilidade do BNG, ese é o gran beneficio que o BNG reporta aos galegos e ás galegas. Eu creo que para isto fai falta o que todo o mundo di e todas as enquisas di que está a pasar. Primeiro, que non gane o Partido Popular. Creo que eso está garantizado a día de hoxe. O Partido Popular tirou a toalla, o Partido Popular ten perdido as eleccións e eles mesmos o recoñecen. Segundo, que non haxa maiorías absolutas. Non hai absolutamente ninguna enquisa, nin ninguna expectativa electoral, nin polo PP, nin polo PSOE, de que haxa esa maioría absoluta. O que si hai é a constancia de que o BNG é unha forza política en ascenso. O que temos que facer o domingo é agrupar todo o voto galeguista, todo o voto progresista ao redor do BNG para conseguir o que falta por conseguir, que Galiza conte e que Galiza teña peso. Eu creo que o importante é aumentar en votos, porque iso é un refrendo a toda unha actuación e dá maior forza moral e política para seguir decidindo no Estado na próxima legislatura. Despois, o aumento de votos nos dará para a representación que sexa. Sendo decisiva sempre será importante. O sistema está ben, o sistema é un sistema plural. O que fan o PP e o PSOE é unha deturpación do sistema, unha utilización abusiva dos medios de comunicación públicos e privados para deturpar o panorama político e para intentar trasladar aos cidadáns a idea de que isto é un xogo a dous, o PP e o PSOE. Iso é un empobrecemento da democracia e o que é peor, cando se intenta implantar o bipartidismo en Galiza, intentan eliminar o BNG, pero iso non é o máis importante. O máis importante é que cando intentan implantar o bipartidismo e que eso sexa únicamente PP e PSOE, o que eliminan é a Galiza. Cada vez que hai un debate no que só participan PP e PSOE, Galiza desaparece do mapa. Para o PP e para o PSOE, Galiza non é unha prioridade. Galiza será unha prioridade para o PP ou para o PSOE na medida en que os galegos impoñamos democráticamente esa prioridade e iso só se pode facer a través do Bloque Nacionalista Galego. Eu estou seguro de que se o domingo só participaran o PP e o PSOE, habería miles e miles de cidadáns que non votarían, que non se sentirían representados. Galiza é unha nación, Galiza é un país diferente, porque ten unha cultura propia e diferente, ten unha historia propia e diferente, ten un idioma propio e diferente, pero Galiza tamén é nación e tamén é diferente porque ten un sistema político propio, e ten unha forza política propia do país como é o BNG. Ese é un valor a preservar. O PP é moi dado a que cando perde intentar cambiar as normas. Como houve un debate e o perdeu porque o ganou o BNG, entón a ver se é posible que na próxima o BNG non vaya. Eso xa non cola. Cando as eleccións alguén as adianta facendo únicamente cálculos electorais, ao final acaba perdéndoas. Porque con isto hai que ser moi serio. O país ten que ter estabilidade política para ter estabilidade económica. A legislatura son 4 anos, e só se hai razóns sociais, políticas ou económicas que o aconselle, se pode adiantar as eleccións. Cando alguén adianta as eleccións por criterios partidistas ou por intentar sacar ventaxa electoral, os cidadáns acaban
facéndollo pagar nas urnas. Non, o que pasa é que o noso antagonista político nestas eleccións, polo que dicen, polo que propoñen, polo que defenden, é o señor Rajoy e o Partido Popular. Nós somos unha forza política diferente ao Partido Socialista, con outro proxecto político, e demostramos as nosas diferencias cando hai que demostralas, e colaboramos cando hai que colaborar. Bueno, pois eu penso que o 9M, o próximo domingo, o señor Rajoy ten perdidas as eleccións, creo que non vai haber maiorías absolutas e que o BNG vai aumentar en votos e vai a ser unha forza política decisiva en Madrid e iso vai ser bo para Galiza, vai ser bo para os galegos e para as galegas e vai ser tamén bo para a democracia e o progreso no Estado español. Estou aquí a facer a campaña polo Bloque, porque considero que é a forza política que nos pode quitar a situación que estamos padecendo. Non temos ningún voto decidido, está todo moi verde. Eu o teño. Eu non. Eu auguro uns moi bons resultados para o Bloque Nacionalista Galego, para Galiza, polo tanto. En Madrid terre unha representación máis da que temos na actualidade e que, polo tanto, Galiza será escoitada e terá voz grazas ao BNG. Rajoy va a hacer lo que no hizo nunca en la vida, en 8 años. Y lo va a hacer ahora, hombre, lo va a hacer ahora. Da pena oírlo, ¿sabes? Então vostede non falla o domingo próximo? Non podo fallar, únicamente como outro. Claro, por a opción non dá. Hey! Oye, un papi, ya! Non posso por él. Allora, venga!